Saúdos unha noite máis a todos os ointes de Radio Valmiñor. De novo estamos con vostede en directo os mércores desde as 22 ás 23 horas. Como xa lembrarán, as Lerias do Moucho é un foro no que 3 membros do Instituto de Estudios Miñoranos conversan distendidamente cunha persona que sinte e vive no Valmiñor. Pretendemos que sexa o máis parecido unha tertulia na que se traten todo tipo de temas relacionados ca comarca na que vivimos, aínda que sempre cunha columna vertebral que é a da cultura. Quen lles fala é Juan González, a miña dereita, como xa é habitual, atópase Lino Pellitero. Boas noites, Lino. Boas noites. Tamén a miña dereita hoxe se encontra Carlos Meisome. Boas noites, Carlos. Hoxe é un día un pouco especial para o programa, xa que a partir da vindeira semana a transmisión do mesmo pasa a ser os luns. O que sí que seguiremos será conservando a hora de emisión de 10 a 11 da noite e, por suposto, sempre en directo. Pero se este primeiro mércores de setembro ten algo de salientable, é que ata as Lerias do Moucho acércase unha persona verdadeiramente especial, un veciño do barrio de Vilariño, no concello de Nigrán, do que vai folgar calquer presentación, unha persona hacia que, polo menos eu dende rapaz, sempre tiven unha especial admiración, a persona que sempre ollaba cando iba a mercar os xornais, tal como creo que fai habitualmente aínda, ao quiosco da Ramallosa, e como calquer outro veciño, e que sempre me preguntaba como alguén tan importante, porque para mí era tan importante, podía estar aí diante nosa e nos non nin o tiñamos en conta. Creo que non fai falta dicir que hoxe temos o privilexio de disfrutar da presencia entre nós do escritor Carlos Casares. Boas noites, Carlos. Boas noites. Bueno, para empezar vamos a facer unha pequena introducción sobre o que é a vida de Carlos Casares e despois empezaremos co diálogo. Carlos Casares nace en Ourense o 24 de agosto do ano... perdón. Carlos, en Ourense ou en Xinzo? En Ourense. O que pasa é que desde neno, desde os 4 anos aproximadamente, viven en Xinzo. Meu pai era de Xinzo, fomos vivir ali. Pero nacer en Ourense. Sí. Bueno, para todos supoño que a infancia sempre é... A semana pasada nos decía Luis Carlos que é a súa patria, non? Non ten as primeiras experiencias que o marcan e el, bueno, que chegou de fora. Pero para ti tamén foi moi especial a infancia, non? Tes recordos daquela época que te marcan aínda hoxe. Sí, porque foi unha infancia, eu creo que rica, no sentido de que eu tiña, diríamos que varios sitios onde pasar tempadas longas. Bueno, vivía en Xinzo, pero logo pasaba moito tempo nos invernos cuns tíos meus moi perto de ali, unha aldea que se chama Sabucedo. A miña tía estaba enferma, entón pois reclamaba a presencia da miña nai, con quen tiña moi boa relación. E alá a miña nai marchaba cos rapaces, marchaba con todos nós para ali, e ali pasábamos, eu iba á escola cos nenos da aldea, ali durante bastante tempo, non? Gustábame moito, non me gustaban os primeiros días, porque nada máis chegar, a miña tía que era cega, pois apalpaba, tocaba os brazos, e dicía, este neno está moi delgado. Entonces, collía o meu tío que era médico e dice, Benito, hai que poñerlle unhas vitaminas. Entonces, a idea de que me tiñan que poñer unha inxección era lamentable. Pero pasado así esa primeira semana, que por outra parte tamén hai que dicir que de seguida me di conta que me parecía un milagre que ainda que me meteran unha agulla que non doía, non? Era máis o medo, verdad? Que a realidade, non? Pero pasei unha infancia moi agradable, non? Sí, en esa época un pouco é que cando empezas a descubrir un pouco que é a naturaleza, non? Claro, porque hai unha diferencia enorme entre o neno que vive nunha vila, que é máis ben urbana, non? E o neno que vive na aldea. Entón, na aldea descubrín cousas que non tiña, bueno, a máis mínima noción de que foran así. Por exemplo, un día un neno explicoume que sementando uns graus, ¿verdad?, saía erva. Entón eu estuve ali agardando, efectivamente, cando empezaron a aparecer aquelas dúas folliñas, regábamos e tal, e descubrín que iso era un proceso do que eu non sabía absolutamente nada, non? Logo fixen eu mesmo unha leira, botei grau ali, estaba esperando que saíran as follas. Cos nenos da aldea aprendi moito. Logo, por exemplo, aprendín, bueno, pois todo relacionado cas árbores, cos paxaros, porque deso non sabía nada. Para mí todo animaliño que pasaba o ano era un paxaro, pero non sabía distinguir entre as distintas clases, non? Bueno, e Ourense, Xinzo e o Miñor. E, a ver, como te sintes? Ou sinteste miñorano, limiao, ou sinteste as dúas cousas? E por que o Miñor?
Bueno, en realidade non vivín en ningún sitio máis tempo seguido que aquí. É dicir, aquí levo xa 18, 19 anos que non nos pasei en ningún sitio. É dicir, ni siquiera pois en Xinzo pasei bastantes menos porque marchei a estudiar. Logo en Cangas vivín 8 anos, en Santiago os anos de estudios. É dicir, que 18 anos seguidos por vez primeira na miña vida paseinos aquí, o sea que é o lugar onde vivín máis tempo. A elección foi, bueno, como todas estas cousas, entre casual e voluntaria, non? É dicir que cando un amigo meu me dixo que encontrara un sitio moi bonito para facer unha casa, a min gustou o meu sitio porque tiña unha certa predisposición a que isto me gustara. Tiven posibilidades de facer a casa en outros sitios que non me gustaban tanto, non? Entón, bueno, vir aquí foi en parte elección. Eu viña con frecuencia porque tiña algún amigo que vivía por aquí e a comarca sempre me gustou. A hora de vir aquí, pois estaba tamén en parte condicionado por eso, non? Independentemente da casualidade de que atopara este amigo meu o sitio. Bueno, volvemos un pouco á infancia. Tiveche unha vocación precoz de arcebispo nalgún momento da tua vida? Sí, porque a miña familia, por parte da miña nai, era unha familia moi eclesiástica, non? Entón, de pequeno, eu, bueno, estaba rodeado de tíos curas, sabía que había un arzobispo na familia, nunca o vira, pero sabía que existía. Bueno, estou falando de cando eu tiña 5 anos ou 6 anos, hasta que un día dixeron que viña o arzobispo a ver a familia, e eu quedei deslumbrado cando vin. Chamoume moita atención que o saludaron os guardias, claro, eso era importantísimo. E despois que levara todo aquilo, é dicir, levara aquela cruz colgada aquí, aquela especie de faxín e tal, non? O gorriño na cabeza, o solideo. Entón todo aquilo a min impresionoume moito. E logo o respeto enorme con que o trataba todo o mundo, era como se fora o rei. E a verdade é que eu desde pequeno dixen que quería ser arzobispo, é dicir, non cura, arzobispo. Era unha vocación xa. Vocación xa, así, con pretensións. Empecé con esa broma dicindo que quería ser arzobispo, e a miña nai, que tiña moito interés en que fora arzobispo, pois periódicamente recordábame se seguía pensando. E como arzobispo viña, pois cada vez que o vía, pois reforzábase máis a idea de ser como a él. E por fin a miña nai, pois, bueno, utilizou eso moi hábilmente para cando cumplín 10 anos dicirme, bueno, pois se queres ser arzobispo tes que ir a estudiar ao seminario, cousa que ao meu pai non lle gustou absolutamente nada. Meu pai era republicano, máis ben anticlerical, e pensar que a miña nai estaba empeñada en que eu fora arzobispo non lle gustou moito. E fun ao seminario sin saber naturalmente o que era. Carlos, bueno, eu tamén nunha época da miña vida estuve nun seminario, que pasa que coincidí en unha época xa donde seguramente se relaxaba moito con esas normas. Distinto, claro. Era moi duro na tua época o seminario? Durísimo, é dicir, era unha cousa, eu creo que disparatada, non? É dicir, o concepto da disciplina, o concepto, eu que sei, pois da vigilancia dos rapaces, o terror que se lles indució, que nos inducían por cousas absolutamente infantiles, éramos rapaces de 10, 11 anos, non? Claro, estou falando do principio dos 50, sí, con a España aínda moi negra. Todos os seminarios eran un pouco a imaxe dese país, non? Aínda era época, eu cando cheguei ao seminario, aínda recordo que a gran novedade é que se podía comer todo o pan que se quería. Estaba racionado? Estaba racionado, creo que foi o primeiro ano que chegamos nós, que os rapaces podían comer todo o pan que querían. Antes deso non, se daban unha cantidade, vamos, absolutamente... Era o seminario de Ourense? O de Ourense, sí. Na época que eu estuve no seminario de Tui, sempre se falaba do seminario de Ourense como un seminario especialmente duro, non? Quizá na época posterior de Monseñor Cemiño, non? Pero falaban dun seminario donde incluso falar galego pois estaba penalizado. Estaba absolutamente prohibido. Eu collín o de Monseñor Temiño. É dicir, eu asistín á chegada de Temiño a Ourense cando levaban uns días nos seminarios. Ele debeu chegar no ano 52, calculo. É dicir, eu recordo moi ben que asistín á chegada dele. E era, claro, un pouco a imaxe e semellanza del tamén, que era un home moi conservador, moi... o profesorado que había, o meu gardo vos recordos de algúns deles, máis de profesores que dos que nos vixiaban e se encargaban da nosa formación humana, non? Deses gardo dos profesores de algúns moi vos recordo.
En conxunto, se digo a verdade, tampouco teño malos recordos en conxunto. Pero seguramente gardas lembranza, como todos temos, nos estuvemos en internados, de algunha ternada especial. Bueno, eu recordo de varias. É dicir, unha delas é que me escapei. Eu cando cheguei ali fixeron unha cousa bastante rara, que foi meternos en exercicios espirituais nada máis chegar. Co cal, claro, un neno de 11 anos empeza a rezar pola mañá e acaba pola noite, e a máis non pode falar. Eu asociei iso, bueno, pois aquí para ser arzobispo hai que rezar moito, pois claro, pois debe ser así sempre. E ninguén me explicou que aquilo era ou non entendín eu, que aquilo eran uns días e que despois xa empezaba unha vida, bueno, relativamente normal, porque do silencio era obligatorio, excepto pois un par de horas ao día, que era os 2 recreos que tiñamos, o resto había que estar calado todo o día, non? Entón, pois, collín e escapei porque aquilo non me gustaba. Había uns cans, fíxeme amigo dos cans porque tiña medo que non me deixaran saltar o muro. Saltei o muro, recordo moi ben, porque aquel día estaba Franco en Ourense, recordo perfectamente, non? Que viña a inaugurar a estación nova do ferrocarril. E cheguei a casa da miña avoa, estaba ali a miña tía, entón dixen que escapara. Dixo, ai, Dios mío, pero que loucura. E eu enseguida me di conta que aquilo era malo e aceptei que me levaran outra vez. Entonces a miña tiña unha muchacha que se chamaba Concha e dixo, bueno, pois que lo lleve Concha e tal. Entonces esta foi comigo, debía ser unha rapaza nova ainda relativamente. E entonces preguntoume por onde fuxero, dixo, saltei por aquí, dixo, bueno, pois ahora tens que saltar por outro lado. Ela axudoume, saltei por outro lado e non se enterou ninguén. Os cans. Por ali no seminario tamén coñeces a un profesor de literatura que parece que marcou, bueno, de alguna maneira un pouco, pues, non sei se tua vida ou tu futuro como... Sí, inda que el moitas veces non o cree, porque eu digo sempre, porque é certo, e el moitas veces pois non entende, pero para min é claro que foi o home que me descubriu a literatura, que foi don Agustín Madernás. Era un profesor excelente. Eu aprendín a escribir a ele porque mandounos facer unha redacción un día e eu, bueno, pois fixen a redacción e el aos poucos días leuna na clase e eu cando escoitei dixen, eso foi o que escribín eu, non? O que non entendía ben é porque el decía que estaba ben, porque eu fixera de unha maneira absolutamente espontánea. E entón el preguntoume que como fixera aquelo e empezou a facer comentarios e eu a partir daquel día dime conta de que facer ben unha redacción ou mal dependía de cuidar certas cousas que el decía, que el explicaba na clase, ser moi clariño, dicía el, ser moi sinxelo. Esas foron normas para min que me valeron para toda a vida, non? De maneira que, vamos, el tivo unha influencia extraordinaria no feito de que eu me dedicara a escribir. Bueno, non foi entonces un seminario para fuxir do Dorado? No, eu non tiña ese problema. Se o meu pai quería que estudiara medicina, a verdade, eu tampouco tiña vocación de nada en aquel momento. É dicir, se me houberan destinado a estudiar medicina, houbera estudiado medicina como calquera outra cosa que me puxeran. Os 10 anos tampouco se non pode ter había. moita vocación. Bueno, meu irmão, en cambio, sí, porque meu irmão desde pequeniño dixo que quería ser médico, pero tamén eu supoño que vai en condicións, porque eu recordo que o meu tío, como todos aqueles médicos de aldea, facían de todo, é dicir, cosían feridas, daquela os mozos pelexaban moito, había paus constantemente nas festas. Entonces eu recordo que cando había festas sempre había paus, eu recordo de ali que sempre andaba cosendo, curando, e eu cando había eso, ou un amigo meu, un tal Felipito, que lle estourou unha bomba daquelas das festas lá, se quedou sin un par de dedos ou así, eu eso era incapaz de verlos. Fuxía, marchaba da casa ou marchaba por outra parte da casa do meu irmão, estaba ali mirando como lle cosían os dedos e como lle cosían as feridas, e xa desde pequeno ele dicía que quería ser médico, cousa que eu nunca dixen. É dicir, na vida, non sei por que o meu pai interpretaba que eu podía ser médico, pero non, eu fui ao seminario porque a miña nai tiña unha ilusión enorme en que fora para seguir avanzando un pouco, antes unha pregunta, o arcebispo este ten algo que ver co ilustrísima? Sí, de feito sí, porque cando eu fixen ilustrísima fixena pensando nel, non? E naceu dunha experiencia, é dicir, el viña, como digo, cada 4 anos aproximadamente. Entón, a primeira vez que eu fui consciente de, bueno, xa eu era maior, bueno, teria 18 anos, foi xa despois de triunfar a Revolución Cubana. El era moi castrista
de feito salvoulle a vida a Fidel cando o asalto ao cuartel de Moncada, e eu xa esa historia xa coñecía, en parte por terlle escoitado el e en parte por tela lido xa en revistas, en libros. Entón eu xa sentía por el algo máis que simpatía, unha certa admiración. Por outra parte, a miña xeración viviu a guerra de Fidel contra Batista como unha especie de película do oeste, é dicir, dos barbudos aqueles contra os malos, non? E claro, saber que o arzobispo estaba tan metido naquelo e que era un home que influíra tan importantemente na revolución, a min facía mo máis atractivo, tanto humanamente como intelectualmente. E un día, pois, el veu e fixeron os meus pais un xantar na casa ca idea de que el quería levar un cura para lá para que lle atendera unha emisora de radio. Entón, os meus pais invitaron a varios curas e ali hubo un xantar que foi para mí moi interesante porque, por un lado, el, na educación que eu recibín, debía ser o modelo que non se debe imitar, porque era un home gordo, moi comilón, non? Encantáballe, pois, tal, falaba do que comía. Recordo que metía os melocotós, as pavías enteras na boca, non? É dicir, non tiñan ese sentido así reparos en gozar da comida e tal. En cambio, enfrente dele estaba un cuengo así moi fino, moi despreciativo do que se comía, e que debía ser o que a mí me gustara, porque sempre me educaron nesa idea de que o home virtuoso renuncia aos placeres e tal. E ali era ao revés, é dicir, dime conta que o arzobispo era bo e que o cuengo era ruín, era un home antipático, era sectario, soberbio. E entonces a miña simpatía foi polo arzobispo, e logo se viume de modelo, ainda que logo o arzobispo de Ilustrísima tampouco ten moito que ver con este home, pero foi o que disparou a idea da novela. Que disparou a idea, non? Bueno, seguimos avanzando un pouquiño. Despois xa adolescente en Ourense, non? No Ourense de Risco, de Otero. De Otero, sí. Bueno, Otero eu coñecino xa de neno, porque Otero era moi amigo dun tío meu, e entón eu, bueno, don Ramón, é dicir, a min impresionoume moito máis Risco que Otero, porque Otero conocino como fillo de doña Eladia, e, bueno, como don Ramón, pero a un neno é difícil que lle impresione un escritor, é dicir, entonces chegaba un momento que para min era un señor que coñecía, iba moitas veces a Trasalba a casa del, ao Pazo, e, bueno, pois era don Ramón. Eu creo que para min foi antes don Ramón que un escritor coñecido. Risco foi ao revés, é dicir, de Risco, o meu pai que fora alumno dele falaba de Risco con enorme devoción. Fora alumno dos dous, de Otero e de Risco, pero de Risco falaba con unha devoción extraordinaria. Para min Risco sempre tivo máis atractivo neste sentido, porque non o coñecía a Otero, sí, entonces un pouco máis mitificado, non? Tiña máis mitificado porque non o vira. E cando empecé a ver, bueno, pois despois tive a sorte de ir á tertulia del xa cando estudaba bacharelato, fíxeme, bueno, pois asiduo da tertulia, e para min aquela etapa foi importantísima. Carlos, e un personaxe polémico, a certa medida como Risco, poderías darnos a túa visión de describirlo de alguna forma, o sea, sintetizar? Sí, é dicir, eu, claro, de Risco, cando coñecín, non sabía absolutamente nada da súa historia pasada, é dicir, eu sabía que era un escritor importante, pero non tiña a máis remota idea de como fora a súa biografía, sobre todo política, é dicir, que hasta o ano 36 fora prácticamente, bueno, hasta 31, o líder máximo do galeguismo, o teórico definidor do nacionalismo galego, que logo se pasara ao franquismo. Eso eu ignoraba. O que sí sabía no trato con el é que el era un home conservador, non en todo, por exemplo, en arte, en pintura, en eso era moi avanzado, pero en cambio en costumes, en materia religiosa, era extraordinariamente conservador. E tamén se vía ben que non se podía falar mal diante del, nin dos curas, nin de Franco, nin nada deso, non? Pero eu non sabía, nin o sabían os meus compañeros tampouco, Jaime Quesada, o Arturo Lezcano. Íbamos a casa del, nós tiñamos un enorme cariño, porque era unha persona que se facía querer, porque era moi sinxelo, de trato moi fácil. Entón, ningún de nós nos planteábamos a historia de Risco. Mais aínda, cando foi o premio aquel que se deu en Madrid,
que os dous candidatos eran Otero e Risco. Nós os rapaces, é dicir, que éramos máis ben de esquerdas e antifranquistas, o noso candidato curiosamente era o franquista, que era Risco. En cambio Otero, que era o candidato, diríamos que liberal da esquerda dos galeguistas, non nos gustaba, porque, bueno, era unha cuestión personal, de devoción personal por Risco, non? Sobre a interpretación da figura de Risco, hai dúas, así como dúas líneas interpretativas, non? Unha que xustifica a posición de Risco posterior ao 30 e tantos, non? Como produto do medo, non? E a outra argumenta que xa no seu xerme, na súa teorización anterior, estaba indicando Mitteleuropa, todo aquilo, a súa querencia hacia as posicións autoritarias do fascismo, etc. En esa interpretación, como ves? Pois mira, o da interpretación de que Risco se movera polo medo, é dicir, esa foi a tese que defendeu sempre Piñeiro, non? Incluso no prólogo que lle puxo ao libro de Lugrís establece un pouco esa idea. É certo que Risco tiña fama de ser un home de moito medo. El mesmo confesaba, dicía, todos os códigos civilizados do mundo debían de recoñecer o dereito a ter medo. O dereito a ter medo, sí. Incluso decía que me dera ser un deses homes que meten medo. Pois claro, el era unha especie de pequeniño, delgadiño e tal. Pero era un home de moito medo, de moito e raros medos. Curiosamente, non medo intelectual, aí era moi audaz e eu creo que valente. Pero medo físico, medo ás mulleres que o dominaban na casa, é dicir, trataban como se fora un rapaz. Ali contábase en Ourense sempre unha historia que contaba Colemán, un día que iban paseando con el pola carretera de Celanova, e saiu un can, e fuxiron todos, un subiuse nun árbol, outro saltou por detrás dun muro, e el quedou ali facéndolle frente ao can, e dixeron, mira, nas ocasións difíciles esta xente que é máis medrancas, ao mellor é que despois están máis valentes. E cando marchou o can volveron e ele estaba petrificado, non se podera nin mover siquera, non? O sea que ele era un home de medo, eso sabía todo o mundo. Entonces Piñeiro explicou en parte, porque eu creo que era o sentir en xeral entre os galeguistas máis benévolos, porque claro, logo había un sector do partido que o consideraba traidor, simplemente, non? Pero Piñeiro era máis benévolo e dicía que era unha flaqueza humana, que era un home débil e tal. Bueno, eu tamén participei desta opinión nun primeiro momento. O que ocorre é que cando eu empecé a investigar a vida del, atraído pola curiosidade que cando eu cheguei a Santiago, pois empecé a entrar en contacto co núcleo daquela moi reducido de estudiantes galeguistas. Cando nomé a Risco por vez primeira, pois dixeronme, non cites diante de nós a ese traidor, non? E eu quedei, claro, moi sorprendido de que Risco fora un traidor, porque claro, para min era un señor amable, cariñoso, agradable, e non me cadraba, como ademais non conocía a historia. Entón falei con Piñeiro, foi cando Piñeiro me explicou o que pasara, as etapas dele e tal. Entón a min entrou unha curiosidade por coñecer o pasado de un home con quen eu convivira, e que polo visto tiña un pasado tan azaroso e en certa maneira controvertido. E empecé a ler, xa eu quixen falar con el, pero claro, xa ele estaba moi mal, non, xa estaba na cama, porque el xa despois, cando eu fui estudiar a Santiago, de seguida enfermou e morreu en seguida, non? Entón eu quedei con cantidad de preguntas que me gustaría facerle, pero claro, xa non era posible. Entón tuve que empezar a ler e encontreime con horrores, encontreime con cousas que eu non me imaginaba nunca que Risco pudera escribir. E dice, bueno, pois o que decías antes de Mitteleuropa, as cousas que dice dos xudeos. E moitas veces digo que se o que Risco escribiu sobre os xudeos en Galicia e en galego o escribira en Alemania e en alemán, hoxe teríamos unha visión del terrible, non? E ademais sería unha figura absolutamente condenable. Logo, pois, o que escribiu o que sei, de Hitler, dicindo que era o salvador da civilización occidental, ou de Franco, salzando dunha maneira tremenda, non? Entón eu, claro, quedei moi sorprendido de que Risco fora tamén así, non? E entón tratei de buscar unha interpretación. E a que atopei foi que, claro, o medo non pintou nada. Dicir, eu creo que Risco foi sempre un home conservador, moi conservador. Les na correspondencia con Viqueira, claramente,
ves que ten un pensamento fascista, utilizando o término fascismo sin sentido peyorativo, Sí, o sea, sí. como alguén que ten unha ideoloxía, eso é. E eu creo que el, bueno, pues fala de corporativismo, de voto censitario, é dicir, Sí. eu creo que nese sentido el era Sí que era conservador, sabe, Eso, por... era un home que podía encaixar ben con Primo de Rivera ou encaixar ben pois co Mussolini e tal, sin que isto quera dicir que, bueno, pois pudera ao mellor nun momento aceptar a barbarie de todas as ideas. Unha última pregunta e deixamos un descanso porque é referente a Risco. Algúns ven que en Risco o Deus sentado no sillón azul, non? Pois mire, sí e non, é dicir, eso cando saiu a novela moita xente, bueno, pois decía eso porque é evidente que hai un parecido entre o personaxe da novela e Risco. Pero tamén é certo que eu non quería facer un retrato de Risco, porque se fixera un retrato de Risco faría un personaxe totalmente distinto. O que pasa é que eu quería retratar un intelectual conservador desa época, moi parecido a Risco, e entonces o único modelo, máis ou menos, eu tiña dous, un era Risco e outro era Carl Schmitt. Bueno, Carl Schmitt eu tratei non moi pouco, e Carl Schmitt era moi antipático, porque, bueno, sabía a relación que tuvera con nazismo e con Hitler. Resultábame fascinante poder tratar a un señor que tivera aquel papel na Alemania nazi, que despois fora incluso, bueno, pues, expurgado e xuzgado, non? Pero resultaba antipático, non? Risco, en cambio, non. Entonces, entre os dous modelos, eu elexín alguén que se parecera a Risco, pero que non era Risco, non? Pasa, todos estes matices son difíciles cando lle explicas a alguén, dice, bueno, estáse disculpando. Non, porque eu se pintara a Risco pintaría unha figura moito máis humana que o protagonista da novela, non?